que é cuarto pola derrota dos Somozas que vimos e tamén por esa derrota do Deportivo B nas Pontes. Deportivo B que vai a menos nas últimas xornadas. Non sei se ha afectado tamén por todos os problemas do clube, do primeiro equipo, claro, todo influe. Aí temos, desde logo, as Pontes marcou 2 golazos. Bueno, aí esa calidade de Bosa, non? Bosa, lanzamento de falta. Non é novo. Marca da Este casa. asunto non é novo. Sí. Unha falta cerca da frontal da área. As Pontes é... Podemos facer un cálculo de cada 2 enxogos, non hai un golazo de Bosa. Este é o gol de empate marcado por Lemos, un gran pase, non están fora de xogo, remate cruzado de Lemos e non perdas a xogada do 2-1. Saca de banda Pablo Domínguez. Aí esa combinación, o pase co exterior, volve o balón a Pablo e coa esquerda marca este golazo. Pois vaya 2 golazos das Pontes neste partido, é sensacional. O de Bosa e o de Pablo Domínguez, a verdade é que nos deixaron detalles de moita calidade.